Velaí a teñen, esta imaxe é histórica, é o momento en que comeza a derruba da muralla do Arsenal para abrir Ferrol ao mar. Concello, Xunta e Defensa coinciden en que é un día importante para a cidade no que se dá resposta, por fin, a unha bella demanda dos ferroláns. A alcaldesa da Coruña afirma que non vai dimitir tras as súas denuncias por acoso laboral presentadas por dúas exconcelleiras. Inés Rei insiste en que esas acusacións son falsas. As denuncias de acoso no PSDG están abrindo unha guerra interna no partido. Arrinca oficialmente o período de Nadal e con elas vacacións para moitos. A DXT prevé nesta primeira fase ata o día 25 preto de 750.000 desplazamentos polas estradas galegas. Eses 750.000 desplazamentos son en total ata o día de Reis. Un inicio de vacacións que para moitos está a complicar debido á xornada de folga de transporte de pasaxeiros. Despois falaremosles diso precisamente en directo. E agora imos con outros temas da política galega. Que tal? Moi boas noites. Por certo, a alcaldesa da Coruña descarta dimitir logo das denuncias de acoso laboral feitas por dúas das súas exconcelleiras do pasado. Atribúe as acusacións a un axuste de contas. O Grupo Municipal da Coruña dalle credibilidade ás denuncias e exíxelle a Inés Rei que deixe o cargo. No se lo van a creer, pero yo llego a trabajar contenta todos los días, vengo con una sonrisa. E así pensa seguir. A alcaldesa da Coruña rexeita as denuncias das dúas excompañeiras de goberno contra ela e contra o voceiro municipal José Manuel Laje. Son absolutamente falsas. Inés Rei nega calquera tipo de acoso. Voy a seguir aquí con ilusión, con fuerza y con ganas, trabajando por mi ciudad y, desde luego, dedicándole ni medio minuto a esta gentuza. E aféalles a Esther Fontán e a Eva Martínez que utilizan a canle antiacoso para un axuste de contas. Gente sin escrúpulos que lo único que busca es su propio interés. Tengo conocimiento de que sigue pasando. Es una desgracia. Todo aquello que yo denuncio, tengo pruebas. O PP municipal dalles credibilidade ás denuncias e marcalle o camiño á rexedora. Inés Rei tiene que dimitir hoy mismo, al igual que su cómplice, el señor Lajetuñas. De non facelo exixen a Besteiro que lle aplique a mesma vara de medir que o alcalde de Barbadás. No PSDG ven matices e apelan á prudenza. E non hai constancia de nada sobre o Concello de Coruña, pero non parece que se axuste a eses outros perfiles. Non parece, pero non o sabemos. E como non o sabemos, non podemos facer ninguna valoración. Espero del partido que haya unas medidas al respecto, porque no se puede permitir que haya acoso en nuestra organización. A dirección intentará reconducir a crise nun comité nacional que se prevé tenso. O alcalde de Ares volve botar man das redes sociais para cargar contra Besteiro. Réstalle calquera tipo de credibilidade a ese órgano nunha formación, cun poder orgánico máis propio das monarquías absolutas que de partidos democráticos. Tamén moi tensa a situación na Deputación de Lugo. Os afíns a Tomé arrouparon hoxe na Xunta de Goberno Provincial, mentres os críticos, afíns a Besteiro, exixen que entreguen as actas porque por agora segue sendo presidente. A tal hora, o BNG mantén o acordo dos socialistas. O PSDG na Deputación de Lugo está dividido. Os afíns a Tomé 3 edís arrouparon hoxe na Xunta de Goberno e os críticos como o alcalde de Castroverde piden a Besteiro contundencia que os obrigue a entregar as actas. A dirección lle traslada a todos os diputados o mesmo que estou facendo eu. Creo que non debemos ser consecuentes co que hai. Este home debe entregar a acta, sigue ejercendo, síguese tomando acordos que non se deben tomar. Os nacionalistas reclaman a Tomé que devolva a acta, pero manteñen o acordo na Deputación e cargan as cintas no PSOE. Seguimos exixindo que entrega a acta porque sería o máis digno e eso, pues, como os decía, é un problema que ten o Partido Socialista e teñen que dar ese debate interno e tratar de facer presión. O Partido Popular pon o foco en Tomé, quere que a Deputación pague a defensa. Hoxe estaba na orde do día este punto, aínda que finalmente retirouse. Ao final parece que os pillaron e retirárono do punto do orde do día, pero a intención era moi clara. A intención era que a Diputación Provincial pagase os gastos de defensa xurídica de José Tomé. José Tomé seguirá como presidente en funcións da Deputación de Lugo ata a celebración do pleno ordinario o próximo 30 de decembro.
E o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pídelle ao Bloque Nacionalista Galego que pase das palabras aos feitos. Ante a Xunta Directiva do seu partido, o líder dos populares galegos acusou os nacionalistas de ollar cara a outro lado ante estes casos de acoso no Partido Socialista. Non é capaz de facer outra cousa que proclamas, pero nunca decisión, son os que os sosteñen en todas partes. Si tan pouco lles gusta, si tan insoportable creen que se está volvendo a situación, como se está volvendo no Partido Socialista, algo máis que palabras lles daría credibilidade. Pois mentres, o Bloque Nacionalista Galego tenta que renuncie a súa acta de concelleiro en Moraña Rubén Fernández, acusado tamén de violencia machista. Expulsaron da formación, pero el mantén a súa acta de edil. Si cesa no cargo como a responsable comarcal de Ciga Ensino, en Santiago, deixa tamén o Sindicato Nacionalista. Seus compañeiros no grupo municipal do BNG amósanse sorprendidos coa expulsión. E a reunión entre o Partido Socialista e Sumar non atalla a crise entre socios de goberno. Os de Yolanda Díaz acusan os socialistas de bunkerizarse na Moncloa e chaman a relanzar a legislatura. Para o Partido Socialista a xuntanza foi positiva e combinan os seus socios de Sumar a seguir gobernando. Os dous socios do goberno reuníronse a porta pechada no Congreso a petición de Sumar para intentar atallar a crise interna da coalición a raíz dos últimos casos de presunta corrupción e acoso sexual que lle afectan aos socialistas. Non estaban nin o presidente nin a vicepresidenta Yolanda Díaz, que hai uns días lle exixiu públicamente unha remodelación do goberno. Pedro Sánchez descarta, pero non llo toma mal. Si considera que ha sido una deslealtad. No, no lo considero. O PSOE saiu da xuntanza optimista, resaltando os puntos en común fronte ás discrepancias. Pero Sumar advirte que non ve avances significativos e insiste na necesidade de reformular o goberno e relanzar a legislatura. Que la mayoría de la sociedad española sienta que merece la pena apoyar a este gobierno. Os de Yolanda Díaz acusan os socialistas de inmobilismo, din de bunkerizarse na Moncloa, dun bloqueo que aseguran desde Sumar pode poñer en risco o acordo de investidura. Pedro Sánchez defende a pulcritude do rescate da aeroliña Plus Ultra despois da detención de varios directivos da empresa por presunta corrupción. Dende o Partido Popular advirten que o cerco se estreita sobre o expresidente José Luis Rodríguez Zapatero. Total pulcritud por parte lógicamente del Gobierno de España en esta cuestión. El cerco se estrecha cada vez más sobre José Luis Rodríguez Zapatero, que hacía reunido en un monte recóndito, sin cobertura, con un empresario oscuro que 3 días después era detenido por la Guardia Civil por el escándalo de Plus Ultra. A Xunta Electoral Central abriulle un expediente a Pedro Sánchez por facer balance do goberno en plena campaña electoral de Extremadura. A denuncia fixo ao Partido Popular ao considerar que Sánchez lanzou mensaxes partidistas prohibidas durante os períodos de campaña. Como saben, a Xunta Electoral determinou que o presidente vulnerou o deber de neutralidade nun acto institucional. E a Audiencia de Madrid dalle a razón ao xuiz Peinado e apoia que investigue a Begoña Gómez e a súa asistente na Moncloa por un delicto de malversación. Rexeita os recursos das defensas e di que as condutas descritas polo xuiz Peinado semellan encaixar coa figura de malversación. Os magistrados consideran dubidoso que o nomeamento do asistente de Gómez recaia nunha amiga íntima en lugar dun experto en protocolo. A non responder a sus preguntas. E a campaña electoral de Extremadura chega á súa fin. Os partidos apuran os últimos actos para captar os indecisos. Marcos. Pois, como dicías, a campaña electoral chega á súa fin. Efectivamente, xa o ven aquí en Badaxoz. Estivo a candidata do Partido Popular e actual presidenta da Junta, María Guardiola, quen participou nunha zambombada para agradecer a militancia a súa implicación nesta intensa campaña. Guardiola busca revalidar a maioría e gobernar en solitario. Chegou entre berros e moitos aplausos de presidenta a presidenta e asegurou a Televisión de Galicia que nada vai ensombrecer unha victoria baseada na confianza dos extremeños.
Na outra beira, Pedro Sánchez respalda o debilitado candidato socialista Gallardo. O aspirante do PSOE extremeño avisa de que é o momento de frear a dereita e apostar polos dereitos sociais. E Vox tamén reclama protagonismo desta cita para condicionar o futuro goberno. Poucas horas para rematar, poucas horas e moito entusiasmo para unha campaña que, como ven, tivo sabor a Nadal. Han sido 2 años y medio de recortes, de negacionismo. Han sido 2 años y medio donde Extremadura ha perdido fuerza. Nosotros queremos ir al ritmo de España. Aquí hay mucha fuerza, que hay un equipo dispuesto a trabajar muchísimo, que venimos nada más que a eso, que solo queremos mejorar nuestra tierra y ya está. Animo a que la gente confíe en un proyecto que hemos demostrado que funciona y que queremos seguir impulsando entre todos. Día histórico en Ferrol, co inicio hoxe do derrubamento da muralla que separa a cidade do arsenal militar. Concello, Xunta e Ministerio de Defensa uníronse para dar resposta a unha bella demanda dos ferroláns de abrir por fin a cidade ao mar. Máis dun século despois, por fin os ferroláns poden ver desde a zona histórica o mar e o rico patrimonio do arsenal do século XVIII. A muralla que os dividía será sustituída por un valo de seguridade que permitirá desfrutar dunha vista diáfana da ría. Los ferrolanos somos los protagonistas deste hito histórico. Estamos ante un gran logro colectivo que se convierte en una realidad. Todos estamos unidos en un objetivo esencial, que es el objetivo de trabajar por y para Ferrol y por y para nuestra Armada. Esta é unha das fases do proxecto Abrir Ferrol ao Mar, no que Xunta e Concello invisten 11 millóns de euros para a transformación da fachada marítima da cidade, construindo 10 kilómetros de carril bici e sendas peonís, con máis zonas verdes para mellorar a paisaxe e a mobilidade de Ferrol. Demostramos que el consenso, además de ser una palabra que suena muy bien y que cada vez se practica menos, es para nosotros una herramienta de trabajo. Este derribo tiene mucho de simbólico, como decía, abrir la ciudad a su mar, pero sobre todo abrir la ciudad a su futuro. A previsión é que esta obra estea rematada a mediados do 2027. E o transporte de pasaxeiros por estrada na provincia da Coruña viviu hoxe venres unha nova xornada de folga. Polas datas en que estamos, foi especialmente complicada para os pasaxeiros que quedaron en terra. Patricia. Sí, sobre todo para os estudantes universitarios, moitos ían hoxe volver a casa polo Nadal e o que atoparon foron estacións como esta completamente baleiras e tamén moi poucas oportunidades para coller un tren, xa que estamos nunha das xornadas con máis aglomeración de pasaxeiros do ano. Ademais, algúns deses viaxeiros cos que falamos o que nos dicían en que non se cumpliron tampouco os servizos mínimos establecidos. A Xunta cifran un 24% cumprimento deses servizos mínimos ata as 2 da tarde. Foi a cuarta xornada de paro do transporte de viaxeiros por estrada na provincia da Coruña. Debería ser a derradeira, pero patronales e sindicatos romperon onte de mala maneira as negociacións, polo que os sindicatos xa apuntan a que a folga podería ser indefinida despois das festas. Os condutores de autobuses piden que se actualice un convenio que leva 4 anos caducado e piden tamén melloras salariais e laborais. A cuarta xornada da folga de autobuses na Coruña frustrou o comezo das vacacións de Nadal de moitos estudantes. Non se sabe se hoxe vai haber algún, así que a mellor teño que quedar aquí. Reservei ayer unha plaza, pero, bueno, non ten pinta de que vai a vir, nada, esperarei a mañá. Me acabo de enterar ahora mismo que non teño bus para volver a Padrón. Ante unhas dársenas baleiras, a imaxe do día era da busca desesperada de alternativas. Sí, estoy aquí vendo, pero non ten pinta que hoxe poda volver, la verdad. Levo aquí na estación de Santiago un par de horas, tiña pensado coller o bus das 10 a Vigo, pero topeime que hai folga xeral e nin servicios mínimos. Coa maioría dos trens completos este venres só sorrían nas estacións os taxistas. A tope e máis. Sí, subir. Unha opción prohibitiva para as viaxes máis longas. Es mal, porque íbamos ir para casa ahora e nada. Onde ibades? Al barco de Valdeorras. Yo iba a ir a Ponferrada, pero creo que no. Para Ribadeo, non podo. Non sei, irei andando. Coa de hoxe remata a convocatoria de paros, pero tras as últimas reunións coas empresas... A actitude patronal onte, sobre todo, pareceme que pasar xa uns límites, acusarnos de vandalismo. Os sindicatos xa anuncian máis movilizacións e máis duras. Estamos ás portas dunha folga indefinida, sí. Pero iso será xa despois do Nadal.
Neste ano que estamos a rematar morreron nas estradas do país 93 persoas, que son 6 máis que no ano anterior. Un ano negro, especialmente na provincia de Lugo. 2025 pasará a historia como un ano negro nas estradas do país, cun balance provisional de 93 víctimas mortais. Delas, 21 eran motoristas, 15 peóns e o resto viaxaban en turismos. Una cifra muy superior respecto a estos años atrás en que se venía consolidando una reducción, aunque en los últimos años también se estaba estancando. Y lo que nos llama también la atención es el desfase con la provincia de Lugo, que es la que más ha incidido en este incremento, con 10 fallecidos más que en año anterior. Canto tipo de sinistro mortal, este ano aumentaron moito as saídas de vía, relacionadas normalmente con velocidades excesivas ou inadecuadas. Si llueve de una manera muy intensa, pues habrá que reducir incluso mucho más de lo que está permitido en la señalización. Y por otro lado, tener en cuenta también que hay que tener el vehículo en condiciones. E outro dato para a reflexión. Dos 46 mortos que viaxaban en coches, 10 non levaban o cinto. Y es un dato que siempre nos sorprende, pero lo vinculamos a consumos de alcohol en los que se relajan mucho de las obligaciones que tiene el conductor. Por iso, Tráfico recorda que a única taxa segura para coller o volante é cero. Un consello especialmente importante en días como o de hoxe, que arranca a operación saída de Nadal, coa previsión de case 2 millóns de desplazamentos na rede viaria galega dende hoxe ata Reis. Precisamente comeza a primeira fase da operación saída do Nadal, que vai dende hoxe ata o día de Nadal. Nesta fase, durante estes días, a DXT espera case 750.000 desplazamentos, serán en total 1,5 millón case. As recomendacións, non por usuais, imos facelas de menos, ollo a velocidade, ollo ao alcohol sobre todo, e así que imos botar un ollo ás estradas do país dende o ceo para ver como está o tráfico desta hora. Na Coruña, nosa primeira parada, avenida Alfonso Molina, vemos que o tráfico é intenso, sobre todo na baixada cara ao centro da cidade, pero pódese circular de forma bastante cómoda, male que o tráfico, como digo, sexa intenso. E da Coruña voamos ata Vigo, onde vemos que na Ponte de Rande, pois que o tráfico é totalmente fluido e non se aprecia unha intensidade pois que sexa algo excesiva. E continuamos con asuntos do día. A Garda Civil detivo un home e unha muller na comarca de Valdeorras e na Coruña tamén como sospeitosos dunha agresión sexual e de tráfico de pornografía infantil. Andrea Otero. Sí, os detalles da operación Leno coñecéronse hoxe, pero as detencións leváronse a cabo o pasado luns. A muller é a nai das dúas vítimas, dúas cativas menores de 12 anos que foron violadas e gravadas por súa nai, quen supostamente tería compartido estes vídeos co home da Coruña, quen tamén tería acudido presencialmente ata a comarca de Valdeorras para agredilas sexualmente. Agora, estas dúas persoas atópanse aquí no cárcere do Pereiro do Aguiar, xa que para ambos se decretou prisión provisional e sen fianza. E por outra banda, as dúas cativas están baixo cuidado dos seus familiares. En liberdade con cargos, os 5 detidos en Galicia na última operación antidroga desenvolveuse, como saben, hai 2 días na comarca do Salnés e tamén en Francia, onde un policía arrestou un sexto implicado que levaba 22 kilos de heroína no coche. Os detidos en Galicia saíron esta mañá dos xulgados de Cambados coa condición de investigados por tráfico de drogas e pertenza á organización criminal. Quedaron libres, pero 2 deles terán que ir ao xulgado cada 15 e 30 días. E o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia absolveu a muller condenada polo incendio de 2 buses en Vigo en 2023. A Audiencia de Pontevedra condenara en primeira instancia a muller, condutora da concesionaria Vitrasa, a 15 anos de cadea, pero por agora o Tribunal Superior decidiu exculpala, porque considera que, malia sospeitas, non hai probas contra ela. Pola súa banda, o condenado a 22 anos como autor material dos feitos, o marido desta muller, viu rebaixada a súa pena a 9 anos e medio de prisión. E a empresa Plexus, destacada en tecnoloxías da comunicación, cumpre 25 anos. A compañía está xa presente en 5 países e conta con preto de 5.000 traballadores. Na celebración desta trayectoria, o presidente Rueda destacou que Galicia é a 5ª comunidade con máis empresas do sector. Abogou tamén por manter a colaboración coa administración pública, coas compañías que apostan pola innovación.
E na Coruña abriu de novo o Mercado das Nubes. Instalado no mercado de Santo Agostinho durante toda a fin de semana, ofrece música en directo, gastronomía e máis de 60 postos chegados de distintos puntos de Galicia. Ofrecen produtos de todo tipo, desde moda, decoración, arte, ilustración, complementos e mil cousas máis. Teñen todos en común que están feitos dende o que aquí chaman artesanía infrecuente. O Nadal de Viveiro, viaxamos agora a Tamariña, é sinónimo do seu Belén xigante, unha composición única que cada ano atrae milleiros de visitantes dende todos os puntos do país, Iván. Trátase dun Belén con figuras a tamaño real que recrean momentos históricos como o nacemento de Xesús, a anunciación ou a chegada dos Reis Magos. O conxunto complétase cun mercado do Oriente, o xeito dos mercados de hai máis de 2000 anos, no que podemos ver representados oficios tradicionais daquela época, como son os vidreiros, os carpinteiros, as lavandeiras ou incluso tamén un secadoiro de bacallau. Pero o Nadal aquí en Viveiro é moito máis. O Nadal tamén vívese nas rúas coa iluminación que desde a Praza Maior leva a maxia destas datas dende o corazón do centro histórico a todos os recunchos da vila. A Catedral de Santiago acaba de abrir unha exposición con pezas de Beléns de 60 países. A Capela do Pilar acolle esta mostra que percorre as distintas interpretacións culturais do nacemento que se dan polo mundo. Son máis de 100 pezas cedidas dende unha colección particular. E o Museo das Peregrinacións acolleu esta mesma tarde o concerto de Nadal solidario a favor dos proxectos africanos da organización Arambé. Contou coa actuación coral de Aires do Atlántico e a coral feminina Barbanza de Noia. O recadado irá destinado a bolsas de estudo escolares e de formación profesional no Camerún, Costa do Marfil, Kenia e o Congo. E agora imos comprobar que o que preparan os nosos compañeiros de Luar. Moi boas, como estades? Moi boas noites, Jesús. Aquí andamos dándolle as últimas pinceladas ao Luar desta noite. O que pasa que non sei se vos fixaxedes de que a Galloso faltalle unha cousa. Faltame o micrófono e eu creo que isto é obra de o amigo Roberto Vilar, que me roubou a pasada semana o micrófono e hago chomo. Entón temos que ir ao plató dele, porque... Sí, non, hai que ir ao plató porque seguro que me dixo ali. Ti saberás algo, non? Eu non sei nada. Queres marchar? Home, vamos a lá. Vai vir esta noite María del Monte e vamos ter moita canción de Nadal, dende Cantabria, dende Galicia, obviamente, pero antes, deixádeme, por favor, recuperar o micrófono. Vamos ao plató de Nadal. Emprestoche o micro meu, Galloso, por iso non vai haber problema. En fin, quen fai da galega un fogar, é un lema, é o noso lema, o da Televisión de Galicia, que quere felicitar este Nadal de moitas maneiras. Unha delas vais estrenar precisamente hoxe en Luar. É un videoclip no que participan, sobre todo vostedes, o noso público. A galega quere darlle o protagonismo este Nadal aos espectadores, que dende a casa, o traballo ou pola rúa, están sempre presentes en todos os programas. Os presentadores e presentadoras buscáronos en lugares como Ortigueira, Cambados, Allariz, Mondoñedo ou Vilanova dos Infantes para compartir as festas. A música é unha versión única e original da coñecidísima canción de Mocedades Esti, que cantan desta volta os artistas Borja Quiza, Tania Camaño, Rocío Varela e Gabriel Fandi. Tamén participan o Club de Patinaxe Alquimia e o Grupo de Baile Imperial. Despois da estrea esta noite en Luar, este videoclip formará parte da programación especial de Nadal da Televisión de Galicia, que pecha o ano do seu 40 aniversario. Que ben o pasamos nesta casa, xoven. Tal día como hoxe, en 1843, publicábase un conto de Nadal de Charles Dickens. Xa saben, o libro en que Dickens conta a historia de transformación, de redención de Mr. Scrooge, un home avaro, frío, que na noite de Nadal recibe a visita de tres fantasmas, a do pasado, a do presente e a do futuro. A obra converteuse nun símbolo universal de redención, xenerosidade, espírito de Nadal, bueno, xa saben. De seguido tivo un impacto inmediato na cultura popular, grazas a esa mensaxe de redención do avaro Scrooge.
Scrooge. Tivo infinidade de adaptacións, tanto teatro como cine. A primeira, en 1901, e dende entón moitísimas, algunhas respectando o orixinal e outras comedias, como por exemplo Agárrame esas fantasmas, protagonizada por Bill Murray, é unha das máis recentes, unha na que o mismísimo Jim Carrey fixo de Mr. Scrooge. Pero unha das favoritas nosas, de nenos e maiores, foi a que fixeron nos anos 90, no 92, Gustavo e os seus amigos os teleñecos. Con eles quedamos e marchamos ata o luns. Esperamos non atopar ningún espectro do camiño a casa. Sexan felices, vémonos o luns. Chao.